da man de, de edición Xerais, eh, Manuel Rivas, no texto eh, con ilustracións de Susana Suniaga, acaba de salir do prelo a nena lectora, un álbum ilustrado no que a protagonista, que non no, unha rapaza filla dunha traballadora da fábrica de mistos da Coruña e dun trapeiro, digamos que aprende a ler indo á escola disfrazada de neno, porque como nena non podía ir, e eh, o aprender a ler o que fai eh, súa nai enferma, e para facerlle a enfermidade un pouco máis levadeira, adícase a ler historias. Cando súa nai falece, e as propias traballadoras da fábrica pídenlle que lles vai a ler a elas mentras traballa. Non? De aí o título, a nena lectora. a historia ven as guardas do propio libro, traen imaxenes da fábrica de tabacos da Coruña, e, e ao final traenos tamén unha pequena, un pequeno resume non? do, que era, do que era a fábrica, a vida na fábrica, e ese, eses primeiros, digamos, dereitos que, que pouco a pouco foron conquerindo as traballadoras.